E hoxe xoves temos que pasar por Corcubión, podémolo ver hoxe na Voz de Galicia, o goberno local de Corcubión xa ten borrador dos cambios na ordenanza de tráfico, hubo polémico, sigue habendo polémica polos cambios que se queren introducir, sobre todo no casco histórico corcubionés, hubo polémica polas multas que chegaban a veciños e veciñas, bueno, onte entregábase un borrador aos grupos con representación municipal para que lle botaran unha ollada, aportaran ideas. Con quen imos falar deste asunto? Bueno, pois co concelleiro de Urbanismo, Medio Ambiente e Sustentabilidade de Corcubión, Francisco Salvador Santiago López. Que tal, Paco, como estamos? Bos días. Hola, bos días, que tal? Tema máis que falado en Corcubión, cambios, querese humanizar unha parte da vila, algo que, bueno, non debería de ser polémico, algo que se intenta facer en máis concellos, pero claro, aquí o problema é como facelo, non? Sí, bueno, a ver, como diste moi ben, isto é unha tendencia que se está practicando na maioría parte dos concellos, non só de Galicia, sino de toda España, non? É dicir, humanizar as vilas, non? As cidades. Son procesos complexos, a ver, desde o primeiro punto de vista, vamos, é un proceso que parece que é sinxelo, pero no fondo son procesos complexos, moi dinámicos, nos que constantemente tes que replantearte o proxecto e facer modificación sobre o terreno, non? Eso é a causística, bueno, a complexidade deste tipo de políticas, non? Bueno, obviamente é prácticamente imposible contentar a todo o mundo, isto que vaya por diante. Claro, vamos a ver, é que isto conleva unha serie de medidas que tes que tomar e moitas veces pois vai en contra da, digamos, da costume, non? E a costume pois tamén é a lei, non? E a xente, pois as persoas lle costa entrar en comprender estas dinámicas. Para levar a cabo este tema, pois claro, nós temos que controlar a circulación no casco histórico, que é un casco histórico artístico, é un ben de interés cultural, un bien big xa todo o que é Corcubión, non? Claro, nós temos que controlar a circulación. Aquí este verano hubo moitísima xente, cada verano ven máis xente a Corcubión, claro, aquí circularon en solamente un mes 64.000 coches, vehículos entrando e salindo por todas as rúas de Corcubión, que son rúas pequenas, son rúas antiguas, son rúas prácticamente de camiño de carro, non? Bueno, a ver, en parte, lóxicamente, estamos con ese proxecto de humanizar, sobre todo o casco histórico de Corcubión, pero claro, aquí, a maiores en Corcubión, temos o problema de intentar conservar precisamente ese casco urbano, ¿no? E, lóxicamente, o tránsito de vehículos, pues non axuda. Claro, por eso nós temos un problema engadido, que non temos policía local. Entonces, claro, ao non ter policía local, pois isto a xente pois colliu como costumbre pois aparcar onde quería aparcar, en líneas amarelas, en riba das beirarrúas, dos xardíns, problemas aí tuvimos en este verano un problema cos bombeiros que non puderon pasar por unha rúa por culpa de que había coches, etcétera. Entonces eso tes que controlarlo de alguna forma, non porque non teñas policía local non tes dereito a defenderte diso, non? Aí hai unha serie de recursos técnicos e tecnolóxicos que este tipo de concellos pode acabar, como é o caso este do control de tráfico mediante cámaras, non? De última xeneración. Bueno, aquí hubo polémica, porque, claro, tamén é certo que o apuntaba o alcalde no último cita co Concello no que participaba, xa no seu día, cando se anunciaron estas medidas, apuntaba que é certo que se intentou poñer fácil, sobre todo, aos veciños e veciñas de Corcubión, que tiñan que levar unha serie de datos ao Concello, e que iso iballes permitir, en momentos puntuais, pasar por aí. Non todo o mundo fixo, isto tamén parece que foi así, e despois chegaban algunhas multas
multas. Hubo quen intentou recurrir, hubo, pois, obviamente, polémica porque hubo xente que chegaba unha sanción sen entender moi ben por qué, pero tamén é certo que o alcalde así o decía, Xavier Domínguez decía aquí en antena, que se lle dou a oportunidade a todo o mundo, se insistido a todo o mundo a pasar polo Concello a aportar eses datos para poder pasar por esas zonas. Esto sigue sendo así, quero dicir, esa posibilidade sigue estando aí encima da mesa. Sí, bueno, dai veu parte da polémica, non? Claro. En estes procesos, como te dicía eu, son complexos. Cando empezas a facer unha cousa que nunca se fixo, pois tamén nós, como organizadores da estrutura, non? A nova estrutura, pois somos tamén novos en eso e sí que se producen erros de tramitación, non? A polémica empeza cando a xente non acudiu ao Concello a dar esos datos, entonces despois, cando se implanta a medida, pois aí ven o problema, non? E dai, pois aí veñen, pois toda esta polémica. Nós tamén recoñecemos, de verdad, que estamos empezando en isto, seguramente pois cometimos errores, non pido disculpas por iso, non? Pero isto, como se dixen antes, é un proceso dinámico donde continuamente tes que susanar errores, modificar, e co tempo pois vas facéndote xa pois máis práctico en este asunto, e cada vez este tipo de polémicas van a ir a menos, e van a tender a chegar a cero. Non é unha medida recaudatoria, é unha medida de control de circulación, unha medida para garantir a convivencia nun pueblo que está diseñado para andar, para camiñar, e para disfrutar de todas as de todo que é un ben de interés cultural, non? A ninguén lle gusta recibir unha multa. É como unha patada no peito, digámoslo así, non? A ninguén. Pero, bueno, son normas que de civismo, de humanidade, ¿no? Si queres facer un proceso deste tipo, non tes, incluso, non contas con un axente de policía local, pois tes que recurrir a este tipo de medidas. No obstante, ahora na nova RPT, na nova relación de postos de traballo que estamos elaborando, vamos a poñer a figura do vixiante municipal, que non é como un policía local, pero prácticamente si pode facer este tipo de control, vale? E iso pois vainos axudar moitísimo para que esta polémica pois se vaya disolvendo, non? Pouco a pouco. Bueno, cales son os cambios que se introducen nesa ordenanza de tráfico, aparte disto da RPT, dese posible vixiante municipal? Bueno, os cambios non é unha reforma integral da ordenanza. A ordenanza está ben feita, vale? O que pasa é que, bueno, ten que actualizarse a estos novos procesos. Ten que actualizarse tamén ao novo espacio que vamos a crear na Praza Castelao, que é o, digamos, o corazón da vida, non? Va a haber unha reforma integral da praza, esperamos que a finales deste ano, en principios do outono, empecen as obras, e vai a ser unha praza, digamos, parcialmente peonil, vale? Entonces, esta ordenanza vai adaptada xa a nova plaza, prácticamente pues, se cambian unha serie de aspectos para que unha vez feitas, realizadas a transformación, pues non se desvirtúe ese proxecto, non? Claro. Que non empecen a proliferar outra vez vehículos dentro dese espacio, etcétera, etcétera. Estamos abertos a todo. Onte entregamos a modificación ao borrador aos grupos de oposición. Estamos abertos a todos os que eles, as propostas que nos podan facer, discutilas con calma e con sentidiño, e teñen tempo de abondo, porque queremos leválo isto ao pleno do mes de maio, non? Entonces, penso que hai tempo suficiente como para debatir todos os aspectos posibles, ao mesmo
intentar susanar errores e poñer isto pues de unha vez por todas pues andar definitivamente, non? Bueno, que está claro que o Concello de Corcubión non vai dar pasos atrás a hora de levar a cabo este proxecto de humanizar, sobre todo, insistimos, o casco histórico, ben de interese cultural, ollo, que se lle daba a oportunidade aos grupos da oposición de aportar melloras en todo este plan. En canto a aparcadoiros, que seguramente, claro, será unha das cousas que máis quebradeiros de cabeza dá. Temos zonas, non? Donde aparcar. Bueno, ese é outro problema. Pero bueno, este verano, por exemplo, fixemos ali na entrada da vila. A isto me refería, sí. Sí, fixemos un aparcadoiro disuasorio, creamos aí unhas 74 plazas. E logo tamén estamos mirando tamén na zona do Peirao. Hai unha zona tamén que se pode facer outro aparcamento, está casi no centro do pueblo, ao lado da iglesia, que pode dar tamén cabida a unha serie importante de vehículos, non? Estamos tamén falando con veciños e veciñas para que nos cedan algún solar que non utilicen e facer tamén aí uns espacios para aparcadoiros, é dicir, temos bastante traballo con ese tema. E claro que hai que buscar alternativas porque a xente tamén necesita poñer o coche en algún lado, non? Bueno, estamos traballando en este aspecto. Bueno, pues onte, como decíamos, o goberno entregaba ese borrador para que a oposición aporte melloras no que neste plan de humanización se refire. Haberá pleno en maio para saber cales son esas aportacións. Como decíamos antes, o proxecto vai continuar, quero dicir, é algo que non solamente se leva a cabo ahora mismo en Corcubión, se levou en outros concellos da Costa da Morte, se sigue levando en outros concellos, porque, bueno, é do que se trata. Aprendemos moito durante a pandemia, necesitamos espazos de convivencia, necesitamos, no caso de Corcubión, ademais, claro, falamos de un casco histórico que merece ser visitado a pé, as cousas como son, e hai que conservalo, pero por aí tiramos en todas as cidades, en fin. Francisco Salvador Santiago López, Paco, concelleiro de Urbanismo, Medio Ambiente e Sustentabilidade do Concello de Corcubión, grazas por atender a chamada de Radio Voz. Moitas gracias. Permíteme decir unha última palabra. Sí. Desde aquí quero aproveitar esta oportunidade para pedir disculpas a todos os veciños e a todas as veciñas de Corcubión polas molestias que haber podido causar este proceso, non? Todos cometemos, en todos estes procesos se cometen errores, pero esos errores, de esos errores aprendemos, tomamos nota, pero vamos a seguir para adiante. Sabemos que vamos a ter un coste político, pero somos coherentes co noso proxecto de humanización que xa levamos no programa político. Moitas gracias. Hasta pronto. Hasta logo.